Son Carlos de Ganadería Liste, son enxeñeiro agrónomo. Vou participar nas xornadas de vacún de leite de Segrao na Facultade Veterinaria de Lugo. Levo incorporado desde o ano 2008 na granxa, con tres premisas importantes. En primeiro lugar, mellorar as instalacións para ter un confort animal. En segundo lugar, mellorar a calidade dos animais. En terceiro lugar, que é no que me vou centrar nas xornadas, mellorar tanto a cantidade como a calidade de forraxes. Tiñamos uns inconvenientes en disponibilidade das empresas de servicios, sobre todo para facer traballos delicados como siembra ou tratamento de fitosanitarios, e decidiuse facer inversións en maquinaria para, en primeiro lugar, ser máis profesionales e, en segundo lugar, ao largo do tempo, ter esa estabilidade na calidade e cantidade dos forraxes. Para falar deste sistema, dos prós e dos contras, da cantidade, a calidade e dos costes, invito-vos a todos que vos acerquedes á Facultade de Veterinaria nas xornadas de vacún de leite de Segrao.